curiosísimo, verdad? Pois acabamos de ver a posta de ovos dunha femia de libeliña aquí, nas brañas do río Xesta. Víades como o macho voaba por riba dela, buscando outra ocasión para volverse a aparear. Bueno, pois aquí o temos, a posta de ovos de a femia, que era de cor máis parda, pois iso, nestas brañas, nun medio acuático. Un documento precioso, para todos vos, da Senda do Noucho. Venga, ata outra.